Un ano máis, coa chegada do verán, chega tamén a campaña comercial da AVE. A proposta da patronal boirense desenvolverase do 1 de xullo ao 31 de agosto. Nesta ocasión, con importantes novidades de cara a incentivar as compras e fidelizar aos clientes. Unha delas é o aumento da contía en premios, co sorteo de 3.000 euros en bonos AVE para mercar en calquera das 200 empresas asociadas, e tamén 4 bicicletas, unha por quincena, co logo da Alianza Galega polo Clima, na que a AVE foi admitida, converténdose así na primeira entidade empresarial de Galicia en formar parte desta iniciativa, impulsada dende a Xunta, para premiar as boas prácticas medioambientais. Este ano puxemos toda a carne no asador, apostamos moito por esta campaña porque aumentamos 1.000 euros. Na campaña vanse a sortear 3.000 euros e 4 bicicletas. Entón, cada quincena vamos a sortear unha bici e 500 euros, pero a maiores, a última quincena de agosto, vamos a sortear 1.000 euros a unha persona única. Para participar é moi sinxelo, vale? Todo o mundo que teña un ticket, unha factura dos 200 negocios que están na asociación, pois é subilo cunha foto, esa entra no rexistro e esa participa para esta campaña. Durante a presentación da campaña, na que tamén tomou parte o alcalde, José Ramón Romero, destacouse a importancia de poñer en valor os negocios asociados, mostrando a variedade e calidade do tecido empresarial local, nunhas datas, ademais, na época estival, nas que o municipio incrementa considerablemente o número de visitantes. Con isto queremos potenciar o comercio, a hostelería, invitar a todos a que veñan a Boiro, pero con isto tamén queremos gratificar aos nosos clientes que son os que nos axudan día a día a que Boiro estea tan bonito e haxa tantos negocios. Parabéns á Asociación Boirense de Empresarios por ese tipo de iniciativas, como son as quincenas, estas quincenas fantásticas, non? Onde chegas de premio metálico e de bicicletas, porque iso que fai é dinamismo, e non só o comercio, sino tamén a hostelería, e ben, como dicía o presidente, invitar a todos os veciños e veciñas, non só de Boiro, sino de Barroza, a participar desta campaña.